E vouvos a falar da orixe dos reinos cristiáns. Os reinos cristiáns dividíanse en dous reinos: os reinos occidentais, que están pola cordilleira Cantábrica, e os reinos orientais, que están polos Pirineos. Nos reinos occidentais, primeiro, o reino de Asturias, que foi un dos nobres visigodos fixidos cara ao norte despois da batalla de Guadalete, Pelayo, obtivo a vitoria de Covadonga no ano 722 fronte aos musulmáns, considerada como o inicio da Reconquista. Os seus sucesores, Afonso I e Afonso II, negáronse a pagar impostos a Al-Ándalus e crearon o reino de Asturias. Despois está o reino de León, que a mediados do século IX, con Afonso III, este reino aproveitou a debilidade do Emirato de Córdoba e ocupou terras ata o Douro. Para controlar estes novos territorios, repoboáronos con labregos e trasladaron a capital a León. Pasou a chamarse Reino de León. No século X, o Califato de Córdoba freou a expansión leonesa en diversas expedicións dirixidas por Al-Mansur. Saquearon as súas cidades. Por último está o Condado de Castela, que, na súa orixe, foi un territorio fronteirizo de León, exposto aos ataques musulmáns e gobernado por condes que dependían do rei de León. Baixo o conde Fernán González, Castela comezou a ser máis influínte, aínda que continuou a depender do reino de León ou do de Pamplona. Con Fernando I no ano 1035 converteuse xa en reino de Castela. Nos reinos orientais, primeiro está a creación da marca hispánica. No século VIII, os francos crearon unha franxa fortificada nos Pirineos para se protexeren dos musulmáns de Al-Ándalus. A marca hispánica dividíase en condados dependentes de Carlomagno, mais fóronse desvinculando del á súa morte. A continuación, o reino de Pamplona está formado por un conde de Pamplona, Íñigo Arista, que se independizou dos francos no século IX e creou o reino de Pamplona. Este foise expandindo até que conseguiu a súa máxima extensión con Sancho III Maior, no século XI. Porén, a súa morte dividiu o reino entre os seus fillos. Despois, o reino de León está formado por os condados aragoneses, que son Aragón, Sobrarbe e Ribagorza. Tamén se independizaron dos francos no século IX, con Sancho III. Estiveron unidos ao reino de Pamplona, pero a súa morte, o seu fillo Ramiro I uniu os tres condados e proclamouse rei de Aragón. Por último, os condados cataláns, que foron donde os reis francos dominaron máis tempo os condados cataláns. O conde de Barcelona, Bifredo o Peludo, obtivo a vasalaxe da maioría dos demais condados cataláns. O seu neto, o conde Borrell II, logrou a independencia dos francos no ano 967.